A música jazz volverá a soar en Lugo do 10 ou 18 de novembro na 28ª edición do Festival de Jazz da Cidade. É unha cita xa ineludible ano tras ano e é importante non só destacalo como un feito relevante na cidade de Lugo, sino tamén como un fito provincial. A cita contará con 19 concertos en cinco espazos da cidade con artistas nacionais e internacionais como Gilad Hexelman ou os Yellow Jackets que farán as delicias do público lucense, pero ademais, hai dúas masterclass, hai dúas no no agrufa, hai grupo dúas proyeccións de de películas os os días, a vexo a vexo aquí, os 14, 15. Eh, bueno, creo que está unha semana moi moi chea para todos aquel que lle guste. Unha cita que é un ano máis completa a Xenda cultural de Lugo. É a cita máis unxeva en canto a xa se refire, como en moitos somos pioneiros na cidade de Lugo de Tercitas, Lonxevas, en moitos eventos culturales e de outras de entidades e temáticas tamén, pero no oído cultural somos un referente. Para coñecer toda a programación e obter máis información, podese consultar a páxina web do festival.